Ola, hoxe é o día das bibliotecas e os meus compañeros máis eu estamos escollendo os libros da xeración nos para falar un pouco deles. O meu libro é de Vicente Risco e titúlase O porco de perro. Este libro é de xénero narrativo e unha novela. É unha novela para razóns de que ten un narrador e personaxes. Bueno, este é o noso traballo que fixemos, é da xeración nos e ten algúns traballos sobre o sombrero de Panamá de Vicente Risco.